aquí, bueno, aquí ao lado na cova. Así, unha experiencia. Claro, pero é que eu Un estaba paso a dicindo, paso, claro. claro, pero que iso é un proceso moi largo, sabes? Eu comía nada, pouca, camía a casa da miña nai ou... Eso, en plan de moi fruta, pero que comprara... Ahora hai que cambiar o chip. Esa é a miña opinión.